A Xunta en boca das conselleiras de Medio Ambiente e Industria e o Partido Popular en boca da súa secretaria xeral di que o proxecto non cambiou desde que fora apoiado de maneira unánime no Parlamento de Galicia. Este é un proxecto que antes das eleccións tiña o apoio dos distintos grupos políticos. É un proxecto que non cambiou en absoluto. Es que non ha cambiado absolutamente nada. Eso ¿No ha cambiado, conselleira? Absolutamente nada. Respecto de lo que presentó, eso sí lo sabemos porque tenemos la información. O Bloque Nacionalista Galego votou a favor dese proxecto no Parlamento de Galicia e agora, unha vez que pasan as eleccións, pois estamos en contra, decimos que non e intentamos desgastar ao goberno con isto e aos únicos aos que desgastan é a Galicia. Galicia, cada día máis linda, cada día mellor e mellor. Parece que un pouquiño sí que cambiou este proxecto. Detalles sen importancia. O apoio unánime no Parlamento de Galicia deuse en febreiro de 2022. A finais dese ano, a Xunta declaraba o proxecto de Altri como estratéxico. Entre os argumentos utilizados pola Administración destacaban os 2.500 empregos directos que ia crear a fábrica. Tempo máis tarde, e por cousas da vida, eses 2.500 convertíronse en 500. 2.000 postos de traballo menos. A ver, 2.000 empregos máis, 2.000 empregos menos son inapreciables. Todo é queixarse. A Xunta e a empresa aseguraban que se producirían 200.000 toneladas de liocel ao ano, unha fibra téxtil. O que esqueceron comentar é que se producirían tamén 400.000 toneladas de pasta de celulosa e 13.000 toneladas de xeso, entre outras cousas. Segundo publicou La Voz de Galicia en marzo de 2024, o proxecto de Green Fiber, participada nun 75% por Altri e nun 25% polo dono de Greenalia, unha empresa na que pola maxia das portas xiratorias traballa a exconselleira de Medio Ambiente, Beatriz Mato. Que cousas, verdade? Este proxecto é, e citamos, o mesmo en orixe, só que foi evolucionando á medida que foi necesario expoñelo en detalle. Dito doutro modo, seguimos citando. O proxecto de inversión presentado hai máis de 3 anos limitábase a expor un plan de negocio baseado na produción de liocel. O obxectivo era abastecer o 5% da demanda mundial con 200.000 toneladas ao ano, sen referencia algunha á fabricación de pasta de celulosa, mentres que o plan definitivo, sometido ao estudo de impacto ambiental, entra ao detalle no proceso de produción industrial que está centrado na pulpa de celulosa ou celulosa soluble. Pero o proxecto é exactamente o mesmo. Ben, pode que non, pero é parecido.